Cruz Vermella Ribeira desenvolve diferentes accións para axudar as persoas. Pronto comezarán os cursos de lingua para persoas migrantes e xa comezaron a repartir material escolar para os nenos e nenas que o precisen. O verán reduciu a súa actividade, pero neste outono a Cruz Vermella de Ribeira trae numerosas actividades. Véñense de poñer en marcha iniciativas habituais nesta época do ano que no período estival estiveron pausadas. Clases para nenos que necesitan un apoio escolar. Temos tamén clases para emigrantes para que sepan falar, porque van ao instituto e ali aprenden a ortografía, como se escribe, pero aquí solamente para que sepan pois ir ao supermercado e pedir unha barra de pan, por exemplo. Entón, estamos dando axudas para os rapaces material escolar, demos xa este ano material escolar. Nestes cursos nos que se ensina o idioma hai 2 grupos formados. Estamos contentísimas porque este ano conseguimos, porque mirar, é moi complicado que os homes e as mulleres queiran asistir á clase xuntos. E iso nós témolo como norma, non dividimos. E o que conseguimos este ano foi que un pequeno grupo fixera unha obriña de teatro, pequena, pero nós estábamos encantados. Homes e mulleres fixeron unha obra de teatro, nós incluso lle dixemos que se querían facelo a nivel pueblo, que lle buscaríamos un local, pero claro, daballe vergonza, e entonces fixeronno aquí para os que van ás clases, e de verdad estamos encantados ca profesora que logrou que esos homes e mulleres puderan participar xuntos nunha obra de teatro. Tamén axudan as persoas que o precisen a facer currículums. Que ven para que poda acceder a un posto de traballo. Chamamos por teléfono todas as semanas aos nosos para dicirlle pois se é a época da gripe, se hai que vacunarse, se incluso para que teñan con quen falar un pouco. De feito, as chicas que falan con elas están encantadas porque a xente quer falar, está sola na casa e quer falar. Entonces, máis ou menos, isto é o que estamos facendo en este momento. Que porán en funcionamento este mes, para as persoas desfavorecidas darán comezo un proxecto que incluso se lle chove na casa podemos arreglar unha goteira, pero son persoas que están en exclusión social. Entonces, sí, puntuales, unhas axudas puntuales. Neste momento hai menos persoas que acoden á Cruz Vermella. Desde que está a axuda vital esta que puxo o goberno, están acudindo menos xente. Claro que hai outras que acuden e que nas podemos axudar porque ou non teñen papeles ou porque non están aquí empadronadas. Entonces, hai un falso bulo no pueblo que di que axudamos a todo o mundo que ven por aí e non é verdade. Se non cumplen uns certos requisitos, non se lle pode axudar. E a xente de Ribeira tamén se lle axudaría se viñeran aquí, pero eu non podo saber quen necesita se non veñen ao sitio. Que algúns forasteiros veñen, acuden, e algúns non se lle poden axudar. Xa que recorda que hai unhas normas que hai que cumprir, uns requisitos que deben de cumprir as persoas para poder recibir a axuda da Cruz Vermella.